de personajes financieros, iso que sei, do Banco de Valencia, de la Oliva, todos estes, ningún sabía un céntimo de contabilidade, nin de inversións, nin de leyes, nin nada. Entonces chegaron aí e aí sempre digo unha cousa que me perdonen os concejales caídos do Tresería. Hai veces que chega unha persona sabe concejar e xa ten a ciencia infusa. Bueno, señor, é un tío como outro cualquera. Bueno, pois este é igual, foron de partido en partido, crecendo en tal sitio, chega director dun banco. Pum, ostras. E aquí teño eu 5.000 millóns de pesetas para invertir. Ese é o camiño correcto? Non, pero esa é a nosa realidade social, que é a que nos distingue dos países do